A festa non cesa no Concello de Meis. Tras a celebración do San Bieito, agora a vila gozará da música do Festival Internacional Armenteira Jazz. O evento regresa na súa sétima edición con tres días de celebración do 15 ao 17 de xullo. O Venres 15, a Quiet Folk, é unha formación que venden de Santiago, Ourense e bueno, algún membro tamén da Coruña. Digamos que estamos abarcando, ampliando o espectro musical e neste caso está liderado por Tom Risco, un vibrafonista ourensán que últimamente está tocando moito con Jorge Pardo e está en na maior parte dos festivais de jazz flamenco que hai na nosa península, non? A xornada do venres pecharase coa actuación dun grupo de alumnos do Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra e a súa Jazz Session. A música continuará o sábado. O día 16 temos a Antilia, un grupo de Pontevedra de unha longa trayectoria, ben liado por María, unha das cantantes pioneiras de Club Naval, se recordades ese mítico grupo vigués, e con Jorge Churrusca, un guitarrista tamén pontevedrés moi activo na escena pop, rock e jazz. Nesta ocasión serán Marcos Pintrío o que rematen a xornada coa súa música e con outra Jazz Session. Os concertos rematarán o domingo cunha sesión vermú a cargo de Street Jazz Band. Todas as actuacións terán lugar na contorna do Mosteiro da Armenteira. Dos eventos máis importantes deste concello, un dos eventos, desde logo, máis bonitos, porque ademais de escoitar boa música, da mellor música que hai, pois ademais se fai pois tamén un dos lugares con máis encanto, ou incluso o lugar con máis encanto deste concello, que é aquí o carón do Mosteiro da Armenteira, e aquí, como ben dice o cartel, donde conflúe pois a variante espiritual, donde conflúe a ruta de Pera da Auga. Os interesados en gozar de boa música nunha contorna única poderán achegarse ao longo da fin da semana a Armenteira. Os concertos serán gratuitos e abertos para todos os públicos.